Saúdos e benvidos, polo tanto, a este contraste, sétimo contraste, esta nova tempada de Canal Rías Baixas e que, como sempre, facemos desde o auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra. Hoxe imos falar de El Nosa. Falar del Nosa como falar de Ence en Pontevedra é sempre un tema vibrante que xenera puntos de vista moi discrepantes e antípodas que seguramente se reflexarán cos nosos invitados de hoxe, que son exactamente paso xa a presentalos. Jacobo Moreira, xefe da oposición municipal, voceiro do Partido Popular e diputado autonómico. Benvido, que tal? Moitas gracias, moi boas noites. Está tamén connosco Tino Fernández, que é voceiro e concelleiro do Grupo Municipal do Partido Socialista no Concello de Pontevedra, e a sazón, como Jacobo Moreira e tamén como outro dos invitados que pasaré a presentar de seguido, abogado. E, por certo, con experiencia en este tipo de pleitos medioambientais. Algunas, sí. Alguna, benvido, e grazas. Moitas gracias. Tamén está connosco Abelino García, que é traballador del Nosa e presidente do Comité de Personal da Cloreira, delegado concretamente do sindicato Comisións Obreiras. Que tal, Abelino? Grazas por estar connosco. Gracias a vos. Grazas. Finalmente, Vicente Lejísima, concelleiro de Réxime Interior do Goberno Municipal de Pontevedra, representante cargo público do Bloque Nacionalista Galego e, ademais de formación e de ocupación profesional, tamén abogado. 3 abogados, polo tanto, esta noite, aquí en este Contrastes, e un delegado sindical traballador del Nosa. Promete moito, indudablemente. Que tal, Vicente? Benvido. Moitas grazas. Ademais, tanto no caso de Tino Fernández como de Vicente Lejísima, ambos os dous con experiencia, como decía, en levar pleitos relacionados con delitos ou actos contra o medio ambiente e vencellados, en algún caso, precisamente co complexo industrial de Lourizán. Así que ambos os dous ten a súa experiencia de abondo en este tipo de asuntos. Antes que nada, e por situarnos no último, imos lembrar con vostedes, con unas imaxes que, por favor, pido ao noso realizador que lance xa, a última, digamos, visibilización do problema El Nosa que tivemos na sociedade pontevedresa, que foi a manifestación que tivo lugar non hai ni unha semana, concretamente o pasado venres na cidade de Pontevedra, na que varios centos de persoas demandaron unha solución e a continuidade dos postos de traballo, tanto para a Cloreira como para as empresas que están vencelladas. Iremos vendo esas imaxes de seguido. Mentras tanto, quería preguntarlle precisamente a Abelino García, a partir desa manifestación, alguna novedade ou está todo exactamente igual que estaba antes do pasado venres? Bueno, exactamente non está, de parte do Comité de Empresa, pois o luns mesmo pedimos unha entrevista urxente á dirección do Grupo CUF a Portugal para ver os avances que hai, porque a fecha do 11 de diciembre está aí, entonces, como quedáramos a mediados de noviembre ter unhas conversas, pois nada, o primeiro que fixemos o luns foi pedir unha entrevista, estamos á espera de que do resto, nada, mantense todo exactamente como lembremos, hai moitos espectadores que nos siguen en Pontevedra, pero moitos tamén de Canal Rías Baixas que nos siguen desde Vilagarcía, o Salnés, Cambados, o Barbanza e outros puntos da nosa xeografía. Pode que moitos deles non teñan, digamos, esos datos fundamentais. Sí. O máis urxente que hai que suliñar é que El Nosa ten obriga de deixar de fabricar cloro con mercurio o vindeiro 11 de decembro por unha directiva que é inexcusable e inaplazable da Unión Europea. Transcurrido o tempo que tivo para mudar a súa tecnoloxía, de momento non ten ninguna alternativa, é correcto? Correcto. E, polo tanto, que vai pasar o 11 de decembro? Van a ter vostedes chollo ou entrarán no paro? Haberá un ERE? Que vai pasar? A día de hoxe, as noticias que temos desde a dirección da empresa é que nós o 11 de diciembre vamos a cesar o que é a produción de cloro e vamos a continuar fabricando o que é hipoclorito, que non necesita o que fabricar o cloro aí, traerémoslo de fora, non? O que por parte do Comité de Empresa dos traballadores, o que vamos a querer e o que estamos pelexando é por manter a actividade e que ese plazo de un ano, 2 anos, que transcurra fabricando ese produto hipoclorito sódico, pois se leven os cambios tecnológicos e os permisos fluyan
para poder facer o cambio tecnológico na fábrica e retomar a actividade. Iso é o que buscamos. Cando falan vostedes de permisos e de licencias, entran en xogo precisamente outras administracións aquí representadas. Ambos os tres políticos son concelleiros da Corporación Municipal de Pontevedra, pero en algún caso, como ocurre con Jacobo Moreira, ademais é deputado autonómico do Partido Popular. Ademais, ha suliñado moitas veces a súa convicción de que el Nosa ten que continuar, pero o que é certo é que o goberno da Xunta de Galicia, señor Moreira, aínda non se pronunciou precisamente sobre unha das patas, digamos, do problema, que é a AAI, é dicir, a autorización ambiental integrada. Por decirlo de un xeito así máis coloquial, unha especie de pasaporte ou visa medioambiental para que a empresa poida continuar. Por que está retenido? Porque están vostedes esperando que fai Madrid co Costas e con a concesión marítimo terrestre, ou é unha dilación políticamente interesada? Non, para nada. As noticias que teño eu como deputado do que está facendo a Xunta de Galicia o que está facendo é tramitar un procedimento administrativo que é verdade que se iniciou ben tarde por parte da empresa, tiña que terse iniciado antes, pero se están superando todos os trámites. Se rematou o trámite de información pública, no que me consta que solamente subo unha alegación, e a partir de aí hai que pasar unha serie de informes que marca a normativa e, bueno, se superará o procedimento igual que en todos os casos ata a concesión ou denegación da autorización. Non me consta que haxa ninguna retención ni ninguna dilación de ningún tipo, senón que hai un procedimento que se está tramitando de xeito normal, que sería bo que a empresa o tivera iniciado antes para ter os deberes feitos, pero non hai ninguna anormalidade no funcionamento da administración. O que me consta tamén como partido político do Partido Popular é que nós estamos na tesitura de, sempre que se cumpla a lei, facilitar a xeración e a creación de emprego, que sigo insistindo en que é o principal problema que a día de hoxe sigue tendo Pontevedra. Non hai retención, polo tanto, desa autorización, desa renovación da autorización ambiental integrada, porque lembro que expira o 11 de decembro tamén, precisamente, non? Coincide precisamente ca data da moratoria. Sí, pero hai que aclarar que, vamos a ver, o que se está tramitando é unha autorización para un cambio de tecnoloxía que, vamos, inda que se dera hoxe a autorización, de aquí a 11 de decembre conviremos en que é imposible o cambio tecnolóxico, en que a presa fixa un cambio tecnolóxico en tan poucos días. Ademais, aí ten moito que decir precisamente o Goberno Municipal de Pontevedra e as forzas políticas con asento tamén na Corporación Municipal que están manifestamente en contra da continuidade de El Nosa e o seu proceso productivo. E pregunto a ambos os dous, precisamente. Empecemos co representante do Goberno Municipal, señor Lejísima. Cree vostede que chegou un momento de acadar a saída del Nosa da ría de Pontevedra, dado que era un dos planteamentos que o seu partido defendeu de sempre? Bueno, a situación, a realidade dos feitos está aí, non? O sea, por un lado, está a final deste ano, que ten que deixar de utilizarse o mercurio, despois hai outros procedimentos en curso, como é un procedimento de caducidade da concesión, iniciado precisamente a raíz dun proceso judicial no que interviu Tino como profesional, do que non sabemos nada, pero está en trámite. E polo demais está tamén o ano 2018 aí, que cando finaliza o plazo de concesión, a actual concesión. Porque, enlazando con eso, non debemos esquecer que a El Nosa, Electroquímicas del Noroeste, a concesión concedida era por un prazo de 50 anos, e xa no ano 70 e pico, a propia empresa recorreu pedindo unha ampliación deses 50 anos que non lle foi concedida. Entón, despois houve a modificación de lei de costas, é certo que diminui, quizá, non sei, non botei contas, un ano ou dous, pero o certo é que non é ninguna novedade, nin é cuestión do goberno municipal, senón que o acontecer dos feitos, que hai uns plazos marcados, a concesión ten un límite, ten un período de caducidade, e por outro lado, eses avances tecnolóxicos, o normal sería, se do 2017 finaliza, non poden producir con cloro, se poden adaptar a outra nova tecnoloxía, o cual é difícil, poderían continuar hasta o ano
2018, pero non máis alá, hasta xullo de 2018, creo que é pola lei de costas. Vostede, precisamente, Tino Fernández, que tivo esa intervención como letrado asesor de Salvemos Pontevedra, que é concretamente o colectivo que presentou esa acción xudicial relacionada digamos, co prazo, coa caducidade. Que cree? Que está aínda a tempo el Nosa de manterse, o que ten o Concello de Pontevedra como administración, digamos, máis belixerante contra a continuidade del Nosa, a grande oportunidade de sacar do medio da ría de Pontevedra, de sacar do seu asentamento de Lourizán a esta empresa electroquímica? Bueno, eu creo que a oportunidade de todos os cidadáns de Pontevedra, non do Concello como Sí, pero administración. non todos os cidadáns pensan igual, e vostede o sabe. Eu creo que hai unha inmensa maioría de pontevedreses que pensa que xa se cumpliu o plazo, xa está ben, non? Que da presencia de complexo aí, de todo o complexo, non? E que é necesario buscar outras alternativas, non? Aquí, en todo caso, hai dúas cuestións temporales diferentes, non? Hai unha primeira cuestión temporal que afecta a propia empresa. A empresa non fixo nada, é que non fixo nada. Deixou que fora transcurrindo o tempo sin adaptar a tecnoloxía, sabendo que tiña que adaptar a tecnoloxía, tardou en presentar a solicitude da autorización ambiental integrada, é dicir, deixou que a cousa fora morrendo, esperando non se sabe que. E logo hai outra cuestión temporal que é o propio plazo do tempo que establece a lei de costas e que termina no ano 2018, salvo que se lle aplique esa modificación a ZOC que se fixo no seu momento. Por lo tanto, con esas dúas cuestións temporales creo que non hai moito que discutir, non? A empresa ademais é unha empresa que non necesita tampouco un enorme espacio territorial como pode ser ENCE, pode trasladarse tranquilamente, tuvo tempo para facelo e non o quiso facer, non? Entón, nese sentido, creo que, dende o máximo respeto á xente que defende os postos de traballo, porque así debe ser, creo que hai unha culpable desta situación que é a dirección da empresa. Pregunto a ambos os dous. O debate está aberto, unha pregunta para ambos os dous, e vostedes interveñen cando queiran. Consideran que o 11 de decembro el Nosa poderá continuar coa súa fabricación con ese pretendido plan B que citaba precisamente Abelino García de empregar outros elementos para facer, por exemplo, hipoclorito, non? Sosa cáustica, algún outro producto. Sosa cáustica sería de Poderías, Ben, creen vostedes que vai pasar eso? Outra cosa, como forzas políticas da Corporación Municipal de Pontevedra opositoras á continuidade del Nosa, utilizarían alguna vía ou alguna acción ou alguna actuación cabe para impedir esa continuidade da actividade productiva ou non? Pregunta para ambos. Home, a limitación que está establecida a 11 de decembro é a utilización de mercurio. Si se deixa de utilizar mercurio, ata o xullo de 2018 se podría desenrolar outro tipo de actividades. Eu non teño dúdas sobre eso, non? Outra cousa que, evidentemente, non sei se iso permitiría a viabilidade da empresa tal como está ahora, si habría que reducir personal ou non, pero en principio non parece que haxa problema sempre cando deixen de utilizar o mercurio. Pola miña parte, máis ou menos coincido con Tino. Sería cuestión de ver tamén o que é o título da concesión e a propia normativa se lle permite elaborar outro tipo de produtos, pero en todo caso, como decía Tino, a cuestión na situación na que nos atopamos quen na propiciou fundamentalmente a propia empresa coa súa inacción, o sea, deixar correr o tempo, non sei, posiblemente agardarían que fora posible que esa directiva da Comunidade Económica Europea se pudera soslayar, como por exemplo intentaron en Cantabria, que intentaron concederlle unha prórroga para continuar fabricando con mercurio, pero vamos, non aconteceu eso, entonces, bueno, precipítanse as datas, pero precipítanse pois por alguén que é sabedor e coñecedor do que vai acontecer, do que ocurre en cada momento, que deixou transcurrir o tempo, pero sin facer absolutamente nada ou casi nada. Debate aberto, Sí, eu creo que a cuestión, el meollo, como diría Rafael López Torres, está en que o cambio de tecnoloxía vai conlevar el poñer en marcha unha serie de obras, de actuacións, que inevitablemente, como se pode entender, necesitarán unha licencia municipal. E aquí está, decía, el meollo, o meollo da cuestión, posto que hai unha administración municipal que políticamente totalmente reacia e contraria a facilitar calquera tipo de licencia ou autorización,
Ese é o problema que se vai atopar. A parte dos frentes abertos que ten co tema da concesión de costas, da autorización ambiental, eu creo que o problema está aí. E aí onde hai dúas posturas políticas claramente deslindadas. Hai uns partidos políticos, o BNG e o Partido Socialista, que están en contra de facilitar calquera tipo de licencia ou autorización para que poda facer ese cambio, e hai outras administracións, como a do Partido Popular, neste caso na Xunta de Galicia, que son favorables totalmente a que se un empresario quere iniciar ou enfrontar un cambio de tecnoloxía e facer unha serie de obras e iso vai xerar emprego e, por suposto, sempre cumplindo a legalidade, pois o Partido Popular está sempre a favor de que se xere emprego. Entón, aí está a bipolaridade, non? Pois unha postura política ou outra postura política. O resto son trámites administrativos que se terán que superar, pero eu creo que principalmente a indecisión da dirección da empresa e as dúbidas que ten a empresa veñen dadas precisamente por eso, porque sabe que se vai enfrontar a unha guerra cunha administración local que vai facer o posible o imposible para que esa empresa definitivamente peche e marche. E o problema, a mí non me preocupan os propietarios da empresa, que non é o noso problema. O problema son os traballadores e as familias que viven, que traballan nesa empresa e que viven nesa empresa. Creo que temos que pensar como responsables políticos nesas familias, porque teñen o seu pan aí, a súa vida depende dese emprego, a parte de todas as empresas auxiliares que dependen tamén desa fábrica, directa ou indirectamente, e nos estamos volcados con emprego. Nos dedicamos a tratar de facilitar a creación de emprego. Recentemente, o Parlamento de Galicia aprobamos unha lei para facilitar a implantación de empresas. Entón, xa non se trata solo de tratar de traer empresas, sino de evitar que as que estean marchen de Pontevedra. Por certo, xa que cita, sí, o debate está aberto, pero xa que cita precisamente Jacobo Meira os postos de traballo, os traballadores, e supoño tamén as empresas vencelladas como subsidiarias ou abastecedoras ou proveedores de El Nosa, o pasado venres un equipo precisamente desta canle estivo na manifestación e preguntoulle a xente que estaba por ali por que apoiaban a continuidade del Nosa en Pontevedra. Si podemos, por favor, imos lanzar esa enquisa para poder ver as respostas que recollía o noso equipo. Y si cierra el NOSA directamente son 100 empleos que dejan de existir, más después los empleos que hay también alrededor de la empresa. Es una empresa que es muy rentable, está invirtiendo, por lo tanto las empresas que están en esa situación no deberían cerrarse. Porque muchas familias dependen de esa fábrica, tanto directamente como indirectamente, y todos somos trabajadores en la ciudad con más paro de toda Galicia y con una gente que dirige el gobierno municipal que no se preocupa por nada de intereses de los trabajadores y se dedica a imponer ecologismos y otras cuestiones secundarias que ahora mismo no son prioritarias para la clase trabajadora. Nosotros queremos trabajo, queremos un trabajo digno y no precario y temporal, y queremos defender los intereses de toda nuestra clase, que es la clase trabajadora. Hay que defender los puestos de trabajo, no hay que tirarlos por tierra. Si una empresa cumple con todo lo que tiene que cumplir, que siga, y si no cumple, pues a obligarla a que cumpla. Tiene que hacer un cambio tecnológico para producir de acuerdo con una directiva que establece la Unión Europea. La empresa está dispuesta a hacer esa inversión, que es una inversión de 40 millones de euros, y por lo tanto no existe ninguna razón para que una empresa que cumple con la normativa medioambiental que establece la Unión Europea y que genera entre puestos de trabajo directos e indirectos más de 200 puestos de trabajo no mantenga su actividad. A ver, no debe cerrar en Pontevedra porque no tenemos industria, no hay trabajo, hay muchas familias en paro, y pienso que hoy en día es empleo de calidad, y el empleo de calidad hay que intentar que no se vaya de aquí, porque si esta empresa cierra aquí va a abrir en otro sitio. Ben, hai alguna alusión directa precisamente ao Goberno Municipal de Pontevedra, señor Lejísima, quería tamén intervir Tino Fernández. O debate está aberto, por favor, poden vostedes intervir. Unha cuestión, cando Jacobo Moreira di que o Goberno Municipal vai impedir con todos os medios, as licencias sabe o señor Moreira que son actos regrados e que non a intervención dun político para desviar un informe nun sentido ou noutro non existe. As licencias tramítanse e concédese, é un acto regrado se teñen os informes favorables para calquer tipo de industria ou actividade, non? E por parte do goberno municipal nin se van poñer atrancos, nin se vai empuxar para que vai máis rápido. Non é ningunha novedade. Estou falando xenéricamente por parte do goberno municipal, nin se poñen atrancos, nin se fan camiños
pois azota para que unha empresa ou outra pois se salte certas normas, como ocurre, por exemplo, co Partido Popular, tanto na Xunta como no Goberno Central. Refírese vostede a ENCE? Pois, por exemplo, vamos, eu que lle recordaría a Jacobo Moreira é que no ano 2013 asinouse un protocolo entre empresa e Xunta de Galicia, non se cumplía absolutamente nada. Aí había un compromiso por parte del NOSA de fixar dúas ubicacións alternativas para o seu traslado. De todo ese protocolo que está aquí, bueno, eu teño pintado, todo este protocolo, pues, non se fixo absolutamente nada. Entón, para que se fixo? Eran conscientes de todo isto, aquí estaba o ano 2017, estaba o 2018, citas aquí, e as datas, por exemplo, que fixaba do prazo de caducidade, que pola lei de costas está aquí, está todo isto aquí, non se fixo absolutamente nada, papel mollado, aí está un protocolo que aí quedou. Entonces, por exemplo, desde que se fixo o proxecto sectorial de ENCE, que aí a Xunta de Galicia pudo meter nese proxecto, se tanto interés tiña, e vostede, tanto interés tiña que di, pudo meter nese proxecto el NOSA, deixou na fora, conscientemente. Posiblemente, no Consello de Administración, se que o hai del NOSA, non houbera os directivos que ten ENCE que entraron a través desas portas giratorias, non? Refírese vostede a exministros como Isabel Tocino ou Carlos del Álamo. Señor García, Avelino García. Vamos a situar isto no que hai que situarlo, porque xa miramos como está derivando e ao final chegamos á conclusión a que chegamos os traballadores de hai moito tempo e da que se nos dixo desde o goberno, desde o alcalde Fernández Lores, o anterior comité de empresa nunha reunión, dixolle que o del NOSA era un problema político e urbanístico. Nada máis. O problema urbanístico está aí, todos sabemos que os que traballamos ali, pois sabemos que, bueno, estamos onde estamos, a situación é a que hai agora, vale? ENCE, por suerte, para os traballadores, vai a ter unha concesión de 60 anos máis e vai se quedar ali. Entonces, o que buscamos del NOSA é o mesmo, non? Ese é o problema urbanístico. E o problema político é o de sempre. Desde certos partidos, a verdade é que a clase traballadora doille que se leven cerrar empresas como bandeira, non? Levase esa idea aquí en Pontevedra, porque eu, cando tuve unha reunión hai uns meses con compañeiros sindicalistas das UTAs electroquímicas que están por toda a periferia de España, de 9 que hai, gobernadas por distintos partidos políticos nacionalistas, como Esquerra Republicana, que non creo que ese sea moito de dereitas, creo eu, en Cantabria, en Torrelavega, con partidos de socialista, regionalistas. Cando lle digo eu que un partido nacionalista e de esquerdas, en teoría, como tamén o Partido Socialista, o problema político que hai aquí en Pontevedra, bótanse as mans á cabeza. Bótanse as mans á cabeza. Isto plantease aquí en Pontevedra. Do puente de Arrán de Palá non se atreven a plantealo. Por dicir do puente de Arrán de Palá, por dicir de Padrón para arriba. Vale? Isto é unha idea que se levou sempre como bandeira o de cerrar o complejo e sigue se levando. Non me veñan dicindo ahora que, bueno, que nós defendemos, que se está todo arreglado. Estará arreglado, pero tamén podo lle dicir que se non estuvera arreglado, desde o Concello de Pontevedra, el NOSA estaba cerrado hai moito tempo. Porque non está, porque cumple coa legalidade, entonces, pois non queda outra que mantela. Interesantísima aportación que acaba de facer precisamente Avelino García, porque ademais remonta o recordo moito tempo atrás, porque non é a primeira vez, ni será probablemente a última que se pantexe o peche del NOSA. Veremos que pasará no vindeiro mes, nos vindeiros meses ata o final desa moratoria de 2018, da concesión, quería decir. Estamos nos o límite do tempo do primeiro bloque deste Contrastes. Unha brevísima pausa para a publicidade e de seguido volvemos. Estamos o seguinte turno de palabra que ten pedido Tino Fernández. Ata agora mesmo. Retomamos, seguimos en Contrastes en este segundo bloque, hoxe falando, lembren, de el NOSA na conta atrás, precisamente pola data a primeira que
apreta os intereses desa empresa e dos seus traballadores e empresas subsidiarias 11 de decembro, cando ten que deixar de fabricar cloro co mercurio, debido á directiva da Unión Europea. Estábamos falando de diversos aspectos do asunto e un dos eidos que plantexaba precisamente Avelino García resulta, pareceme a min, moi interesante, que é precisamente que durante moitísimo tempo, e non só agora, el Nosa, ademais dun problema urbanístico e político, decía vostede, ademais de medioambiental, según a visión de outras das sensibilidades representadas aquí, deu lugar precisamente a diversas promesas. Eu lembro a Cuíña Crespo, o defunto Cuíña Crespo, cando chegou a Pontevedra, e de repente así, da noite á mañán, con unha decisión da Xunta de Galicia, daquela Xunta de Galicia, decidiu pechar el Nosa e pechou el Nosa, que estivo pechada durante, non lembro, un tempo, sí, precisamente polas supostas infraccións de tipo medioambiental que ocorreron. Dende entón ata agora, moitísimas veces plantexouse a posibilidade de pechar ou trasladar. Probablemente os tres partidos políticos aquí representados non fixeron os deberes cando tiñan que facelos. Pregunto a todos tres, porque o Partido Popular nunas etapas e o bipartito PSOE-BNG en outras, por exemplo, plantexaron sobre a mesa a posibilidade da negociación para o traslado da factoría. Lembro, por exemplo, aquela oferta que fixera Emilio Pérez Touriño, que falaba, sobre todo pensando en ENCE, pero tamén en el Nosa. Non era realizable, non era posible, foi unha ficción, hubo alguna posibilidade real de obter acadar algún resultado en ese sentido? Home, eu creo que se intentou, non? Probablemente o plazo de tempo non foi o suficientemente longo, porque estas negociacións levan moito tempo, porque se está falando de moitos cartos e de decisións difíciles de tomar, non? Pero creo que sí se intentou, cousa que non se está facendo agora. Pero claro, nunha negociación é necesario que todas as partes queiran negociar, porque se só quere negociar é difícil, non? E dende a parte empresarial sempre hubo moitas reticencias, sempre se contou con que tiñan os resortes necesarios para poder continuar aí, como parece ser que, desgraciadamente, vai a ser no caso de ENCE si non se remedia no futuro, non? Por tanto, creo que as empresas, neste caso el Nosa, pero tamén ENCE, non puxeron da súa parte todo aquilo que tiñan que poñer. E no caso del Nosa é todavía máis incomprensible, primeiro porque, como ti ben dis, xa tiveran un aviso con unha xunta do Partido Popular que se halles había advertido de que podía ocurrir o que ocorreu. Logo houbo protocolos que se firmaron, asunción de responsabilidades por parte da empresa de buscar solucións que nunca se cumpliron por parte da empresa. Entón, eu entendo a postura dos traballadores. Eu entendo, de verdad, pero creo que a que non a entende é a empresa e que está xogando un pouco a ese victimismo de si non estamos aquí cerramos e perdemos muchos postos de trabajo. Coida que a empresa utiliza os traballadores como mascarón de proa, digamos. Parece evidente, porque a empresa non fixo nada cando tiña que facelo. Eu creo que os traballadores primeiro, ademais de reclamarnos aos políticos o que os teña que reclamar, terán que reclamar a empresa e pedirlle explicacións de por que non fixo nada en todo este tempo. Por tanto, a postura do Partido Socialista sempre foi moi clara, con ENCE e con el Nosa. ENCE e el Nosa sí, pero non hai. Eso veno dicindo desde un comité nacional, quero recordar, no ano 2004 ou 2002, con Emilio Pérez Touriño. Sí. ENCE non é así, pero non hai que buscar solucións, e ao mellor hai que sentarse a negociar. E teñen que negociar todas as administracións? Sí. Hai que buscar alternativas, incluso económicas, das administracións? Sí. Pero as empresas tamén, As empresas tamén teñen que poñerse a sentarse a buscar solucións e a ser susceptibles aos cambios. Cambiar ENCE de ubicación é fácil? Non. Cambiar el Nosa é máis fácil que cambiar ENCE? Sí. Falouse do polígono industrial do Campiño, entre outras posibilidades. Pero por que non pode estar nun polígono industrial el Nosa? Vos que planteades, que máis quero dicir que cando gobernou o bipartito, foi o Partido Socialista, que estaba na Consellería de Medio Ambiente, Pachi Vázquez, o que nos dou a licencia ambiental integrada. Foi cando menos problemas tuvemos para a licencia ambiental integrada. A día de hoxe, a empresa solicitou a licencia ambiental integrada, creo que foi en noviembre de 2016. Vale, para comparar. Os traballadores non somos lanza de nadie, nin de ningún partido político, nin da empresa. Iso podo garantizalo.
porque se foramos lanza, mellor iríanos mellor. Non, non, nós o único que buscamos e que queremos é manter os nosos postos de traballo. E a veces tomamos decisións a nivel sindical ou a nivel dos traballadores que non gustan, pero calquera persona, calquer traballador, faría o mismo que facemos nós. Eu, como dixen, non veño aquí a defender a empresa que se defende la sola, a empresa vai a ter solución, a empresa está a punto de chegar a un acordo, se non chegou xa, para comprar unha planta en Torrelavega, vale? A empresa ten solución, hai vos quedades. O noso que nos está transmitindo a empresa é que queren invertir aquí 40 millóns de euros. É que aquí non se lle abre ni unha porta. Aclaremos que esos 40 millóns de son euros para facer a reconversión en nova tecnoloxía de membrana que e aquí non se lle abre ninguna porta. Pero que porta non se lle abre? Aquí, desde o Concello de Pontevedra, pero terán que presentar un proxecto primeiro, non? Desde o Concello de Pontevedra hai 2 anos que se lle pediu unha entrevista ao alcalde para explicarlle como iba a... Pero mira, as entrevistas non solucionan nada. O que hai que presentar é un proxecto técnico que valoran os técnicos do Concello e que che dirán se se asusta non. Porque ti podes falar comigo todo o que queiras, pero a decisión é se adapta á legislación e a normativa urbanística de Pontevedra ou non. E a empresa non presentou nada. A entrevista a empresa ou o comité? A quen? Ao alcalde Fernández Lores. Non, a empresa. Hai máis de 2 anos. CUF, por tanto, o principal accionista. Entonces tuvo tempo de presentar un proxecto en 2 anos. O Grupo CUF o que quere é facer a inversión aquí en Pontevedra, porque é rentable, evidentemente. Eu como empresario faría o mismo, non? E o que busca é a rentabilidade. Nós non buscamos a rentabilidade da empresa, ao final, beneficia aos traballadores e ao conxunto dos traballadores, sean directos ou indirectos. Entonces, o proxecto de cambio tecnolóxico está presentado na licencia ambiental integrada, a día de hoxe. Por que a empresa non fixo? Pois porque económicamente non lle sería rentable aquel momento, pero non foi só el Nosa. Escoita, non foi só el Nosa. Mira, eu teño aquí, é que é moi clarificador. Mira, este é un mapa das electroquímicas que hai en España. Permítame, mostro a cámara, mentas tanto. Todas as electroquímicas de cloro en España son 700 e pico mil toneladas que se fai. Cambiou a tecnología o 18%. Do 100% das electroquímicas cambiou a tecnología o 18%, nada máis. Entonces, dese 18%, o resto, de momento non o cambiaron, nin van a chegar, porque o 11 de diciembre teñen que cerrar, teñen que deixar de fabricar, vale? Está para cambiar a tecnoloxía, pois como moito un 10% máis. O resto van a pechar, pero non van a pechar por unha cuestión política como esta, van a pechar por unha cuestión industrial ou de rentabilidade económica dos empresarios. En Flix, en Aircross, non lle é rentable facer o cambio tecnolóxico, pois non, aquí non. Aquí estámonos metendo que a empresa quere invertir 40 millóns de euros para modernizar a fábrica e non se lle está permitindo. Eu non me vou a meter a xogar en tempos... Abelino, eu non entendo, que non o permite, se non presentaron nada. No Concello de Pontevedra non... No Concello de Pontevedra... Pero antes de decir que o Concello non me concede a licencia, haberá que presentar unha proposta de licencia. Perdón, pero por alusións é evidente que ten que falar tamén o señor Lejísima, que é aquí o representante do Goberno Municipal. Por certo. Presentaron algo parecido a un PERI, porque pero que non cumplía segundo o informe da arquitecta municipal. Bueno, iso dirá un juzgado, non? Pois está judicializado. Perdona, vamos, eu estou dicindo que non cumplía segundo o informe da arquitecta municipal. E, efectivamente, Electroquímica el Nosa, en vez de subsanar o proxecto, según lle decían os técnicos, pues, adoptou por ir ao xulgado contencioso administrativo, e aí está subjúdice, está... Señor Lejísima, por que o alcalde de Pontevedra non quere recibir os directivos de CUF? Esa cuestión non sei, non sei se se falou nas xuntas de goberno, nas reunións do equipo de goberno. Ni me consta, vamos. Non me consta esa petición, vamos. E vostede que opinión tiene? Vamos a ver, eu son dos que pensa que a empresa non está na ubicación ideal. Eu confiaba no seu momento... Estamos todos de acordo. Creo que estamos todos de acordo, e tamén creo que estaremos de acordo todos en que ninguén falaría del Nosa... Tamén vos. Ninguén falaría del Nosa, ni falaría de Ence,
se non estuveran onde están. Evidente. Serían empresas que pasarían desapercibidas para a grande parte da población. Pero eu confiaba tamén, cando se asinou ese protocolo que enseñou Vicente, 2013, Agustín Hernández asinou un protocolo e vimos por fin a luz de que por fin había un compromiso plasmado. Os traballadores estaban en contra. Estaban en contra, efectivamente, pero había un compromiso de que a empresa iba a buscar alternativas e había xa un calendario, un cronograma, según ese cronograma, a día de hoxe, pois xa estarían desmantelando varias liñas, no vencemento do plazo, pois xa desmantelarían a fábrica inteira. Ben, pero hubo un compromiso por escrito, hubo unha intención. Que pasa? A empresa, efectivamente, non presentou ninguna proposta alternativa. Por lo tanto, a tesitura cambiou, porque a empresa logo decidiu apostar por cambiar a tecnoloxía e seguir. Entón, ante ese cambio, nos cambiamos, efectivamente, dixemos, pois se vai a cambiar a tecnoloxía e se vai a asustar a lei, a directiva comunitaria, pois, oye, pois encantados da vida de que sigan xerando emprego, pero iso tiña que facer a empresa. Pero o que hai aquí, e insisto, en que, home, por eso decía antes que me sorprendía este cambio de postura dicindo que, Vicente, que ahora o goberno non pon a trancos. Como que non pon a trancos, hombre? Pero se hasta o saben na China eso. Non, poñen a trancos. Creo que recurrir, levar o xulgado cos cartos de todos, calquera instrumento, calquera autorización que sea valnosa, cunha persecución leonina, eso é poñer a trancos. Que presenten un PERI que lle manda ao plan xeral e negarse de entrada que se tramite un PERI, un plan, non é conceder licencia, que se tramite, iso é poñer a trancos. Recurrir e perder, en algún caso, incluso pagando os ventevereses as costas deses pleitos totalmente partidistas e politizados, pois iso é poñer a trancos. Por iso digo que me sorprende que se diga ahora aquí que o goberno non puso a trancos, claro que pon a trancos. E os vecinos de Pontevedra teñen claro dúas posturas, a do Partido Popular, que é favorable a que se xere emprego e traen industrias, e a do Partido Socialista e do BNG, que son contrarios a que hai industrias en Pontevedra. Isto é claro e diáfano para a meirande parte da población, creo que non é discutible, me parece a mí. Hombre, ese reduccionismo das cousas a que vos defendedes o emprego e nós non, é un pouco patético, Quero dicir, vos estades defendendo os intereses dunha empresa e nós defendemos o que creemos conveniente. Eu falei ben claro que a nós nos preocupan os traballadores. Pero a ver, o mismo reduccionismo que ti podes aplicar a eso de yo defiendo el empleo e tú no, eu podo decir que tú defiendes a la empresa e yo no. É dicir, é que ese reduccionismo non vale. Tú cando eres beligerante con esta cuestión, de verdad que non piensas en os trabajadores. A ver, Jacobo. Pero non piensas en os trabajadores. Nós claro que pensamos nos traballadores, por eso sempre dixemos que hai que intentar manter a actividade industrial, pero non aí. O que hai que buscar é alternativas. Nós non estamos polo peche, nunca estuvemos polo peche, nin de ENCE nin de nosa, estuvemos polo traslado. E se riron de nós sempre. Perdona, Tino. Incluídos os traballadores. Vosotros, desde el gobierno del Concello, apoyaste los recursos que ponía el bloque contra cualquier autorización, cualquier papel que llegara. Porque había informes xurídicos, Jacobo, que recomendaban recurrir? Ou te crees ti que o goberno municipal recurre sin un informe xurídico? Home, a ver, non sei o que pasa nos concellos que goberna o Partido Popular. Había órdenes políticas de recurrir cualquier autorización, pero mentre eu estuve no goberno municipal actuábamos según informes xurídicos. Mentre eu estuve no goberno municipal, non sei agora, pero antes actuábamos según informes xurídicos. Por lo tanto, mira, ENCE, nunha reunión que tuvemos o Partido Socialista con Colmenares, cuantificou canto valía o traslado de ENCE. O cuantificou. Se nos poñedes esta cantidad en riba, empezamos a pensalo. O cuantificou. Por tanto, el NOSA, 800 millóns de euros. Entón, el NOSA tamén pode facer o mismo. Polo menos cuantificar. Porque a NOSA se pode trasladar. A actividade industrial. Oye, non podes coller un depósito e leválo, pero a actividade industrial sí, porque se pode trasladar. Canto podería costar trasladar el NOSA? Non sei. Non hai ningún estudio, ninguna aproximación, ninguna estimación. Como traballador, as industrias non teñen rodas, non se levan de equipa ali. Non me veñas tampouco con ese discurso. No. O que se leva é a actividade industrial. Non me fales de rodas ni cosas así. Eso é un discurso bastante pequeno, Abelino. Vale, é que eu son moi pequeno. No, ti eres grande, eres un bo sindicalista ademais. No, vamos a ver. Es que non tienen ruedas e non se poden trasladar. No, escoita un momento, mira. Non se perdan. Escoita un momento, vamos a ver. A día de hoxe, tanto os grupos, os políticos, vou referir a todos, nadie puxo unha solución encima da mesa. Vale? Nadie. Todo foi, desde hai 30 anos, eu levo 20 anos na empresa traballando, sempre estuvemos coa espada de Damocles encima. Sempre. E nadie puxo nada encima da mesa concreto para facer un traslado ni nada. A día de hoxe, é totalmente inviable. E máis inda, cando ENCE vai a quedar aí. Iso por unha.
o famoso protocolo firmado pola Xunta que os traballadores estuvemos en contra e non se nos ocurriu firmalo, vale? Ese protocolo, por que non se levou a cabo? Porque hubo, como empresario, hubo unha modificación da lei de costas, na que esa empresa se lle abriu e dixo, bueno, pois igual temos opción de quedar aquí e facer a reconversión aquí, vale? Repito, a empresa ten solución, os traballadores non a temos. Eu non me vou a meter en temas xurídicos porque, como antes dixo Eugenio, estou no medio de 3 abogados. A miña capacidade intelectual non chega tanto, vale? Pero eso é a realidade. A empresa, como dixen antes, ten solución. Aquí podemos facer demagoxia e dicir, púdose trasladar, el Nosa non puxo... Non sei se se puxo ou non se puxo. A voluntad política, desde que a voluntad empresarial, polo que non sabemos, sempre foi, deste tempo para cá, de facer o cambio tecnolóxico en Lourizán. Se o queres levar a outro lado, como traballadores, ti pregúntale a calquera traballador, calquer político, digo, mira, en vez de traballar aquí, vas a traballar ali arriba. Encantado, non hai problema, a mí me dá igual, pero non é ese o caso. O caso que nos está planteando desde o Concello de Pontevedra sempre foi o peche. Non estou dicindo do PSOE, pero do Concello sempre foi o peche, sin alternativas, o peche, que está modificando o discurso dicindo que, bueno, o traslado, porque non é agradable tirar contra os traballadores, contra a clase traballadora, non é agradable. Entonces, eu creo que estamos intentando enfocar isto como que se pudo facer, a día de hoxe, como empresario non o van a facer. Eu non son empresario, pero entendo a empresa que vai a meter 40 millóns de euros aquí e que se non ten un recorrido non nos vai a facer. Por certo, dixo antes que CUF ten casi apalabrada a compra dunha empresa similar? Sí, similar. En Torrelavega. E canto costa? É máis, vamos a ver, mira, hai un mes que, por informacións que teño, que o Ayuntamento de Torrelavega concedeulle licencia de obra a Solvay, que é o dueño do complexo que, eu non sei se conocedes, pero é un complexo tremendo que hai ali en Torrelavega, concedeulle, gobernado polo PSOE, concedeulle licencia de obra para facer calquer tipo de modificación. E do día 26 de outubro hai unha licencia ambiental integrada, dada, con fecha para terminar o 26 de noviembre das alegacións, para o grupo, en teoría, que é o grupo CUF, hasta aí non teño todos os datos, pero que se vai facer con esa planta. Entonces, vamos ao de atrás, miramos, joder, que aquí non se dan, nadie pide que nos den facilidades, pero é que todos son atrancos. E cando en outros sitios de España non nos está vendo, eu creo que vos enseñei moi claro, que a situación non é adecuada do complexo, sabémoslo todos, pero a de Torrelavega está ao lado do mar, a de Tarragona está detrás de Poraventura, en Palos de la Frontera, en Hernani, en Química del Cin. Que pasa? Que aquí en Pontevedra temos unha mentalidade que non é unha mentalidade industrial, entón todo nos estorba. E ti sacas el Nosa daqui, elévala, por decir, para Cerdedo, por decir un lugar, non vas a ter o mesmo problema social. Sácalo de aquí e levámoslle para os outros. Vas a ter o mesmo. Señor Lejísima. En canto á solicitude del Nosa, do PERI, non é que non se lle admitira, como trata pero vou procurar non entrar no debate nin no terreo onde me quere levar o señor Moreira, que é o de sempre coñecido, sabido. Pero, debido ao informe da arquitecta técnica, o que se lle solicitou foi que subsanara unha serie de deficiencias. Eso foi o que se lle pediu, senón, vaya vostede, vese o expediente. Non a subsanou e preferiron ao xulgado contencioso administrativo. Bueno, pois aí está no xulgado contencioso administrativo, foi el Nosa quen demandou e quen recurreu. Está aí e se verá. Pode intervir o que queira, que sobre isto non lle vou entrar máis, entende? Pero eso está aí. Imaginémonos como cambiarían as cousas, a posición da empresa, se o alcalde de repente collera a recibir a empresa e lle dixera, a ver, que tedes que presentar isto, e vamos a colaborar para facilitar a tramitación para que podes seguir. Como cambiarían as cousas e como cambiaría a indecisión da empresa
nese caso. Por eso digo que é moi importante ver que se atopa un no Concello de Pontevedra. Claro, se te atopas un goberno que ahora digan que non, solamente quere poñer a trancos, é moi difícil. Ahora, se topas un alcalde que che abre a porta, que te senta, a ver, como pode, porque son 40 millóns de euros, eu non sei cantos proxectos de 40 millóns de euros ten o Concello de Pontevedra, Fernández Flores en riba da mesa, esperando. Creo que ningún máis. Entonces, a mí pareceme unha pena pois perder esta inversión, porque non é só manter este emprego, non xerar moito máis emprego, calidade de vida para Pontevedra, incluso mirando xa desde o prisma dun político, maior recaudación de impostos para o Concello, eso permitirá dar máis servicios, é que me dá pena, de verdade, me dá pena que estamos perdendo estas oportunidades. Chegado ese punto tamén é que non todo vale. En materia industrial, en materia de creación de emprego, como a donde ti queres levar, non todo vale. É dicir, non se pode dicir que como esta empresa vai a invertir 40 millóns de euros ali, pois temos que abrirlle as portas, porque ao mellor non é o sitio máis adecuado para estar, ao mellor hai unha importante contestación social para que a empresa este instalada ali, ao mellor hai que buscar outras alternativas, ao mellor a empresa tiña que haber espabilado antes, é dicir, hai unha serie de condicionantes que van máis alá de reducir todo ao tema de si generamos emprego ou actividade económica. Porque é importante generar emprego e actividade económica e é evidente darlle unha solución satisfactoria ao tema dos traballadores, pero eso non pode permitirnos xogar a beneficiar as empresas ali onde se queiran instalar, porque para eso nos dotamos, e empezastes vos, de polígonos industriales, de sitios onde teñen que estar as empresas. Non podemos montar unha empresa na Alameda, por moito que cree 5.000 puestos de traballo, porque a Alameda non é sitio para a empresa. Hai unhas cousas que se chaman polígonos industriales, que é onde teñen que estar, onde teñen todos os servicios. Pois a mellor hai que empezar por pensar que para que sirven os polígonos industriales se logo cando ven unha empresa que quere invertir 40 millóns de euros, te abrimos as portas para que a instale nas Palmeras. Dicir, home, pois vai a ser que non. Vai a ser que non. Entón, se xogamos co sentimiento de hai que manter os postos de traballo, hai que axudar os traballadores, xoguemos. E eu digo, sí, eu digo, sí. No, vos estades xogando con eso. No, para nada. Vos estades xogando políticamente con eso e eso é moi peligroso. A mí me parece eu digo, sí, hai que axudar os traballadores, hai que buscar alternativas, pero a alternativa non ten que ser que a empresa quede aí 60 anos máis. Non ten por que ser esa, Jacobo, non ten por que ser esa, Bruno. Pode haber outras alternativas. Hai que sentarse a falar, porque as cousas, se non se falan... Pero levamos 20 anos. Bueno, pues a mellor que ten parte de razón, bastante razón, Eugenio. Todos temos responsabilidade, porque todos gobernamos en Madrid, en Pontevedra, en Galicia, todos gobernamos e non fomos capaces de topar un punto de encontro. Ao mellor, porque as empresas tampouco quixeron moito, pero ao mellor tampouco porque nós non fomos capaces de generar esa masa crítica necesaria para sentarse a falar todas as administracións. Aquí hubo a famosa M4, non se pode comparar, pero a famosa mesa que se sentou e que trouxo para Pontevedra importantes inversións. Nudo Pino, a Josefina Ruti, bueno, en pequena escala, por que non falar dunha M4 que solucione o problema que temos en Lourizán, sin necesidade de pechar ese complexo? Que eso nos vai a levar 5 anos, 10 anos, pois que nos leve. Pero solucionemos ese problema ben, para sempre. Non con eso de que ahora viene a empresa e como trae 40 millóns de euros, pois, que construya. Home, eu creo que ese é un paso moi peligroso. Creo que os políticos e a política ten que ter luces moito máis largas. Moito máis largas. Permiso. Última pausa publicitaria e de seguido entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe a propósito de El Nosa na conta atrás. Entramos no último bloque deste Contrastes de hoxe a propósito del Nosa na conta atrás. Antes de seguir escoitando intervencións dos nosos 4 convidados de hoxe, quería que vostedes e nós miráramos o segundo bloque da enquisa que realizou o noso equipo nas rúas de Pontevedra. Neste caso, antes escoitábamos xente que decía que ten que seguir el Nosa e por qué. Escoitemos agora as razóns contrarias. Por que non a el Nosa e razoado en que términos? Que a lo mejor las fábricas pues tienen que tener unos planes que le permitan pues que se evite la contaminación y que tengan efectos perjudiciales para las personas que vivimos en la ciudad, ¿no? En ese sentido, creo que deberían de poner los medios suficientes para garantizarnos eso. Que contamina un montón y no es algo que beneficie mucho a la ciudad, la verdad. Básicamente por la contaminación.
El hecho de que haya gente que se quede sin puesto de trabajo no es excusa porque el puesto de trabajo se puede seguir manteniendo, con lo cual... Lo que deberían, indiscutiblemente, tener unos medios para eliminar todos esos residuos que están saliendo a la ría, que son muy contaminantes. O no contamina o si no hay que cerrarla. Para mí yo preferiría que tuviera otra ubicación, no aquí, en la ría de Pontevedra. Me parece muy bien que se vaya, porque me mancha mucha polución. É curioso porque fálase da polución, evidentemente o mercurio é algo tremendamente tóxico e nocivo, e a normativa directiva da Unión Europea é indiscutible, pero lembro que non hai tantos anos, vostede como traballador o sabe, todos os demais como veciños de Pontevedra, ademais de vos tres como políticos, falábase moito do risco dos tanques de cloro. E de unha explosión, e de unha posible nube tóxica cara á cidade, que curiosamente é algo que parece que saiu do argumentario popular e falase en cambio da polución e do mercurio. Vostede como traballador acaba de escoitar a esos señores, a esas personas de aquí da cidade de Pontevedra, que ten que decirles? Respetar a opinión de como non podía ser outra. Eu como traballador que represento ao conxunto de todos, somos os máis interesados de que el NOSA, o que a empresa el NOSA, cumpla con todas as legislacións, tanto en medioambiental como en seguridade, porque nós somos os que traballamos ali dentro, sabemos o que facemos. A xente que está ali está preparada, formada para o puesto que desempeña. Sabemos que, non vou a dicir que o cloro que non é tóxico, claro que sabemos que é peligroso, pero a día de hoxe el NOSA leva aí, non sei se son 50 anos, ou, bueno... Camino de 50 anos, sí. Bueno, pois nunca, gracias a Dios, ou hai 30 anos que creo que morreu unha persona ou algo así, non recordo moi exactamente. Un escape de cloro, sí. Sí. Iso non significa que non vai a pasar nada, eu non vou a dicir aquí, no, tranquilos, que non... Claro que é unha empresa... bueno, que fai produtos que non son, que sonan así un pouco fuertes, como o cloro, como o ácido clorhídrico, como as osas. Pero a xente que traballa ali é consciente do que ten ali, e do que facemos, porque nós, como dixen, somos os primeiros en exixir a empresa que cumpla. A empresa non gasta, non escatima un euro en seguridade e medio ambiente, iso podo xo asegurar a todos, vale? Entonces, o que se fai en el NOSA, porque a veces falas do cloro e a xente non sabe exactamente, eu creo que son produtos totalmente necesarios para o día a día de todos. El NOSA depura a todos os concellos de Galicia, as aguas que bebemos todos os días, que sale incluído de Pontevedra, e a xente del NOSA está formada para actuar en un caso dunha emergencia, non só de produtos que se fabriquen en el NOSA, senón de outras plantas do noroeste de Galicia, é dicir, Asturias, León, para actuar nun caso de emergencia. Entón, a plantilla del NOSA está formada e preparada para o que ten nas mans. Non che vou a dicir, como dixen antes, que non é peligroso. Claro que é peligroso. Sería unha demagoxia pola miña parte dicir que o que facemos ali é... Pero tamén digo que se ali, en vez de cloro, sempre poño este exemplo, vai sonar un pouco raro, pero facemos gominolas e vamos a ter o mesmo problema. Igual, vale? Entonces, eu respeto a opinión de todo o mundo, iso de que a ría está contaminada non o comparto, vale? Porque el NOSA ten os controis como ten que ser estrictos. Eu, personalmente, teño media familia mariscadora, eu de chaval, cando estudiaba, andaba tamén a ganar uns cartos mariscando, entón nadie me vai a dar leccións do que é o marisqueo, vale? É media familia traballando ali. Non é unha demagoxia, porque se se di que a ría está contaminada, porque se deixa mariscar. Hai que dicirlle que non se pode consumir nin berberecho, nin mexilón, nin nada. Iso non é así, vale? A ría de Pontevedra é unha das rías menos contaminadas de Galicia. A de Vigo está moito máis, non está el NOSA, nin Ence ali, vale? A de Coruña, a ría do Burgo. Vamos a ver. Entonces, claro, non que iramos facer deso como unha bandeira de que a ría está toda contaminada. Hoxe en día, el NOSA
os controis que se lle exixen por parte da Xunta de Galicia, ao noso entender, demasiado estritos, porque se non fora toda a documentación que se lle pide por o tema de desmantelamiento, a partir do día 11, posiblemente xa tuéramos a licencia ambiental integrada, pero que están poñendo trabas nese sentido, non? Pero está ben que se lle exixa, está ben, iso é o que teñen que facer. Entonces, como dixen, bueno, respeto todas as opinións, pero algunha nos comparte, evidentemente. E non sei se a súa será compartida, temo que non, por os dous interlocutores deste lado do escenario. Señores Lejísima e Fernández, queren algún dos dous opinar ou plantexo outra cuestión? A mí se me deses opinar, opino de todo. Vale. Pero xa falei demasiado antes, non sei se Vicente quere decir algo. Señor Lejísima. O tema da contaminación creo que é un tema manido, do que temos falado moito, hai moita literatura, hai actuacións, incluso hai unha sentencia do ano 2002. Que vostede gañou, por certo. Bueno, non gañou, foi como abogado. Unha sentencia que está aí, e, bueno, eu creo que o tema é outro, é a raíz do que decía Jacobo, do que está aí, o que ten que cumplir el NOSA. Unha ocurroselle, por exemplo, se hai das trabas ou das facilidades, pero se hai unha empresa, por exemplo, que está ubicada nunha nave en solo rústico, a Xunta de Galicia non lle tembra o pulso e actúa, aplo, unha vivenda en solo rústico, actúa. Entonces non hai que facer excepcións, e se el NOSA está aí, pois ten unha data que é o 2017, ten que cumplir, adaptarse, se non se adapta, pois marchar igual que as demais. Por recapitular e para fixar definitivamente posturas. O 11 de decembro ten que deixar de fabricar con mercurio. O 11 de decembro remata a vixencia da actual autorización ambiental integrada e non sabemos aínda se a Xunta de Galicia, que é a administración que a tramita, vai a conceder ou non. Está pendente de saberse que decide o Goberno Central a través da Dirección Xeral de Costas no que atinxe a prórroga da concesión marítimo terrestre que senón remataría en xullo de 2018. E polo medio, falase, e isto ten moito que ver sobre todo coas posicións que ambos os dous defenden, dunha posibilidade de que se a empresa obtén eses papéis, plantexaría a posible inversión. Pero para facela non hai ninguna garantía que o Concello de Pontevedra, o tal Goberno Municipal, otorgue unha licencia municipal, entón entraría en xogo a Xunta de Galicia con un plan sectorial de incidencia supramunicipal. Este é o posible escenario que teríamos, señores? Ademais de eso, simplemente puntualizar, ademais de todo eso, está un expediente de caducidade en trámite. Por la acción judicial, certo. Está aí todavía. Que eso ten que resolverse en que instancia judicial concretamente? Eso en principio costas vai a costas, non vai a ningún tribunal. Perfecto. Claro, que sin o expediente de caducidade o normal o Tribunal Supremo dicta unha sentencia e obliga a Costas a iniciar un procedimento de caducidade. Costas ten que plantear ese procedimento e ten que ser aprobado, establecendo os límites da caducidade. É paralelo á posible prórroga da concesión? Sí. É dicir, podería resolver, como fixo no caso de Ence, otorgando 60 anos máis de prórroga, non? Non, primeiro resolveu a caducidade, que foi cando dixo que todo estaba ben excepto o campo de fútbol, para resumir. Primeiro resolveu a caducidade e logo se lle concedeu a prórroga. Ben, todos estes acontecementos, moitos deles administrativos burocráticos, están por pasar, pero podería ocurrir ese que finalmente dibuixaba. É dicir, que, momento dado, a empresa obtén esos permisos de Costas, da Xunta, e plantexa a posibilidade de unha inversión. O Goberno Municipal de Pontevedra está absolutamente pechado á posibilidade de otorgar unha licencia municipal e co Goberno Municipal, co BNG, as forzas políticas, polo menos alguna das representadas aquí, Partido Socialista e tamén probablemente Marea? O Goberno Municipal, o único que ten agora sobre o único expediente que ten é o que comentei antes, que o PERI que presentou el NOSA, que se lle pediu Plan Especial de Reforma Interior, que se lle solicitou que o subsanara unha serie de requisitos, non o subsanou, está no xulgado. Unha vez que se pronuncie o xulgado,
está no xulgado a instancia de Bueno, é evidente, del señor noso, Lejísima, a ver que se é un pronuncie, acto regrado, xa sei, pero hai unha vontade política, non hai unha vontade política no goberno municipal do BNG de poñer facilidades para que el Nosa continúe no seu establecemento. Hai dúas cousas distintas. Pregunto, Hai dúas cousas distintas, unha é a actividade administrativa que é totalmente regrada e outra a postura política do BNG pois é coñecida de sobra e nunca ocultamos, vamos, eu, e particularmente eu, antes de estar no BNG, xa no PSG, no PSG Esquerda Galega, etc., pois mantivemos esa postura. E os que estamos no BNG, pois somos coherentes, respetuosos coa posición dos traballadores e coas súas reivindicacións, pero ao mesmo tempo pois firmes nesa postura que a Ría de Pontevedra debe de quedar libre desas empresas, porque hai unha cuestión que non comentei antes. Unha concesión administrativa non é un título de propiedade. Unha concesión administrativa é precisamente unha concesión por un período determinado a unha empresa ou X para que durante un período de X, 50, 20, os 60 anos é moito, actúe e desenvolva ali a súa actividade. Unha vez rematado ese período, rematouse. Pero eso debe ocurrir en todas. O que ocorre aquí é que as concesións en certos momentos, e coas excepcións postas pola modificación da Lei de Costas de hai 2-3 anos, pois o que se pretende é convertir nun título de propiedade máis que calquer que poda recibir calquer herdeiro, non? Para 4, 5 ou 6 generacións. Eso é o que non é unha concesión administrativa, porque o dominio público al menos está destinado a que o disfruten, non está destinado a que o utilice e se beneficie únicamente unha empresa. No que atinxe o Partido Socialista, no caso que se protexara pola empresa a posibilidade de invertir 40 millóns de euros en un cambio tecnolóxico para a fabricación de cloro con tecnoloxía de membrana, creo que se lembra, que se chama, que faría? Hai unha posición adoptada ou aínda non? A posición do Partido Socialista xa está adoptada, parte incluso do preámbulo da Lei de Costas. A Lei de Costas establece claramente que o dominio público é un espacio que é necesario protexer. E ese é tamén a línea jurisprudencial do Tribunal Supremo. Pero, ademais, fora de eso, políticamente, o Partido Socialista ven mantendo que ENCE e el Nosa teñen que salir da ría, teñen que trasladarse, a ser posible dentro da comarca de Pontevedra, mantendo e a ser posible incrementando os postos de traballo. Pero esa non é a ubicación que nós queremos nin para ENCE nin para el Nosa. Por lo tanto, creo que temos que aproveitar todas as posibilidades que teñamos para establecer canales de comunicación entre todas as administracións para buscar solucións. E sabemos que non van a ser fáciles nin en un par de anos, pero en algún momento todas as administracións e todos os partidos políticos con capacidade de goberno teremos que sentarnos para solucionar este problema que temos en Pontevedra, porque este é un problema que temos o 100% da población de Pontevedra. Todos pensamos que aí non están ben. E non basta con pedir o peche, nin basta con decir me vou estar aí 60 años máis. Hai que buscar unha alternativa, e esa alternativa pasa por sentarse e ao mellor por ter que falar de poñer cartos sobre a mesa, ou infraestructuras, ou compensacións, eu non sei desas cousas, pero en algún momento teremos que facelo entre todas as administracións. No que atinxe o Partido Popular, vostedes defenderían a utilización da vía da declaración de interés supramunicipal, por lo tanto, un plan sectorial de incidencia? Sin duda, o natural sería que o propio Concello, coas normas municipais, pois facilitara este cambio de tecnoloxía, non? Se non é así, pois, como Partido Popular, pois a nosa posición é que a Xunta de Galicia facilite, explore a vía de proxecto sectorial de incidencia supramunicipal para facilitar ese cambio de tecnoloxía, non? Insisto, a nosa posición política é favorecer a creación de emprego. Hai outras posicións políticas que, bueno, hai como do Partido Socialista un discurso moi bonito, non? Pero sobre o papel, pero a práctica é que hai moitísimas familias aí pendentes de se van ter seguir tendo o seu traballo ou non. Creo que tempo de falar houbo dabondo, e logo hai un tema posterior e que se fala de que marche, vale, sí, que marche, pero eu sempre pregunto, cal é a alternativa que ten o Concello para eses terrenos? Porque é moi bonito eso de que recuperemos todo o que había ali, pero claro, se a alternativa é facer o que se fixo co solar de Tafixa,
eu prefiro que siga unha empresa. Se a alternativa é que estea como o solar de Mollabá, onde se ubica o circo, que é un auténtico estercolero aquelo, eu prefiro que siga unha empresa que por lo menos hai traballo. Non coñecemos a alternativa nin de que recuperación se faría nese caso, pero en todo caso estamos ahora no momento importante, no tema importante que son os empregos, e desde logo sería importante que o alcalde recibira a empresa, os traballadores e que facilitara as cousas. E a trancos se están poñendo. Entón, se o Concello non é favorable políticamente a favorecer a cambio de tecnoloxía e que siga esta empresa con unha inversión, insisto, a importante da cifra, 40 millóns de euros, e que son 7.000 millóns das antiguas pesetas, que non sei cantos proxectos máis ten arriba da mesa o alcalde esperando, agardando, pois desde logo que nos abogamos porque a Xunta de Galicia utilice os recursos que teña posibles, sempre dentro da lei, isto quero remarcalo, porque el nosa OSE está aí, non é un aserradero que está en zona rural ilegalmente, é unha empresa que está legalmente, por certo, cunha autorización ambiental concedida polo Partido Socialista e o BNG, antes se comentou aquí, no 2008, o sea, se el nos asiguiose aí é porque o BNG lle deu unha autorización ambiental integrada nos 2008. Ahora se rasgan as vestiduras. O Partido Popular, o que fixo dentro da Xunta foi prorrogar esa autorización. Entonces, bueno, pois se o goberno local non está pola labor, o que teño que dicir os traballadores, así yo dixen en múltiples ocasións que tiven a oportunidade de estar con eles, é que no Partido Popular imos facer o posible sempre dentro da lei porque a empresa poida seguir. Esa sensibilidade que vostede captou... Captou a lei ou facer leis novas? Modificar unha lei para facer as novas. A la carta. As leis, a la carta. Eu creo que as leis as aproba o Parlamento, que se somos demócratas, eu respeto as leis que aproba o Parlamento. Outra cousa é que non gusten as leis. Pero hai leis a medida. Eso é moi sincero. O primeiro é conseguir diputados no Parlamento de Madrid, ter maioría absoluta, cambiar as leis, pero as leis, oye, quen as faga son as leis e nos vinculan a todos. A lei de costas cambiouse por Ence. Eu creo que a lei de costas afecta a centos de empresas alrededor en España. Como que non? E logo as conserveras, a mesma conservera de pescamar en pollo está a mitad afectada por a lei de costas e dousille unha próloga. Pero vamos a ver... parece que só hai unha empresa aquí só está Ence el noso, e non é así, é outro debate, pero é que é unha realidade. En Navia, en Asturias, é que non se dá, cun alcalde socialista. O alcalde socialista de Navia dicía, o noso problema non é penchar unha empresa, é como podemos conseguir que veñas máis empresas. Ese é o alcalde que querría ter eu, é do Partido Socialista, pero me encantaría ter un alcalde así, que o seu problema todos os días é como traer máis empresas a Pontevedra, como fai o de Navia, como fan outros alcaldes de calquer tinte político, que non só do Partido Popular. Perdona, acabo xa. Eu que quero que quede claro, que isto a veces os traballadores, como peleamos polo noso, que é o posto de traballo, estas, como dixen antes, estas posturas son inconcebibles noutros lados, e que dá rabia dicilo, pero é que é certo, joder. Cando ti diste, é que non quero unha empresa aquí, pero todo por política, é que cando lle explicas a alguén, e a xente da calle, porque a nos pásanos, porque, por desgracia, temos que andar moito na calle, explicarlle a xente, e ven xente que te insulta, pero bueno, cando a xente falas con ela, e cando lle dis que é o que estás defendendo, é o que faz ali, e para que se utilizan os produtos de ali, pois a xente enténdete. Pero, Brino, enténdete, ti comprenderás que a postura dos partidos políticos está refrendada tamén polos votos. Sí. É dicir, que tamén hai un importante sentimento en Pontevedra que non é un sentimento de Tino ou de Vicente, sino de outra moita xente que entende que eso ten que salir de aí. E eu vou poñer un exemplo porque Jacobo acaba de falar de que nós facemos plantexamentos que son así un pouco etéreos, románticos, non? Sí, que a mí me gustaría así, non, pero mira, non son realistas. A moita menor escala, a moitísima menor escala. No ano, non ten comparación, pero para que vexas. No ano 1995, o Partido Socialista en Pontevedra plantexou recuperar o cuartel de Campolongo e transformar todo aquilo, trasladando para aí, facendo un edificio administrativo e recuperando todo ese terreno en base a un convenio co Ministerio de Defensa. Grandes risas en el Partido Popular e en el BNG, en año 1995. Non digo máis. E que pasou? Pasou que se fixo. Os militares de Pontevedra? Pasou que se fixo, pasou que se recuperou o cuartel de Campolongo, pasou que hai un edificio administrativo e hai unha zona residencial. Pasou que era posible, o que decía o Partido Socialista. Foi expulsado de Pontevedra? Non, que nós non pedíamos, pero nós non pedíamos eso. Nós non pedíamos eso. Pero quero decir que no, pero no ano 95, o alcalde naquel momento, que era do Partido Popular,
Juan Luis Pedrosa, e o xefe da oposición, o señor Lores, se descojonaron en un pleno cando fixemos a proposta. Se descojonaron, eso es imposible, hombre, como vas a... Eso es imposible, negociar con los militares. Anos despois, mira tú por lo que son as cosas. Pero marcharon de Pontevedra os militares. Non hai nada imposible, é dicir, home, non é comparable, entendes? Non é comparable, porque aí había alternativa. Pero enténdeme, aí había alternativa. Si non se intenta, non se consigue. Por lo tanto, intentémoslo, aunque tardemos 10 anos, pero intentémoslo polo menos, porque si non, nunca seremos capaces de saber si poderíamos conseguir. Por lo tanto, creo que a alternativa que propongo o Partido Socialista é a alternativa, deste punto, pode ser a máis inviable na actualidade, pero é a máis razonable, que Ence e el Nosa se vayan de aí para outro lugar da comarca, é a máis razonable. Ahora, viable, hai que intentarlo. Señor Lejísima. En relación co que comentaba Abelino, do que ocorre noutros lugares, eu descoñezo como foi a implantación da celulosa en Navia ou noutros lugares, pero si coñezo como foi a de Pontevedra, e da Pontevedra iniciouse cunha gran e forte oposición en tempos difíciles, antes dos anos 60. Lamentablemente, pois houve fortes cargas da Garda Civil, etc. O sea, que non é do propio Concello de Pontevedra, se un se vai ás actas dos anos 60, pois hai unha forte oposición dentro da propia administración daquela, e había un concelleiro pois que se afinou, que era García Sánchez, me parece, que unhas e mil mocións aí dentro do propio Concello contra ese complexo. O sea que non é unha cousa de agora, sino é unha cousa que veo antes e posiblemente as outras se instalaran de maneira pacífica e cívica. Esta non, esta foi imposta dunha maneira brutal, sobre todo Ence, el non sabeu sobrevenida, pero Ence foi imposta dunha maneira brutal, os que vivían daquela, pois sabían, e os que nos incorporamos a Pontevedra nos anos 60 e pouco, pois tamén sabemos daquela oposición que había aí. Canto me queda? Un minuto? Un minuto. Queda un minuto. Entón, non, vou facer o seguinte. Pídolles un pronóstico, a modo de titular, a xeito de titular, para pechar precisamente este debate. Empezo, se quere, con vostede, señor Moreira. Que cree que va a pasar? Resta menos de un mes para esa data límite. Pois pasará o que decida a dirección da empresa. Si realmente quere apostar e presenta eses proxectos de inversión se tramitan e cumplen a legalidade, desde logo, por parte do Partido Popular, se vai favorecer que continúe esa empresa. Ahora, por parte de outras administracións, tamén sabemos o que vai pasar, que se van a poñer a trancos. Isto vai condicionar moito a postura unha empresa, porque un empresario onde ve problemas non inviste. Eso está clarísimo. Señor Fernández, que cree que va a pasar? Eu creo que a curto prazo o PP fará o que mande a empresa, pero a medio e largo prazo a única postura razonable que mantén o Partido Socialista. Señor Lejísima, que cree que va a pasar? Realmente agardemos que non se saquen da chistera, ou tanto a administración da Xunta do Partido Popular como a do Goberno Central, algo para favorecer a continuidade de El Nosai. Agardemos que non. Por parte do que do BNG e do Goberno Municipal, pois a postura nosa é coñecida. E remato con vostede, porque fala en nombre dos traballadores, e vostede un dos traballadores, e supoño que estará echando as súas contas, que vai pasar coa súa vida e coa súa economía dentro de menos dun mes. As contas que voto eu, votas pois os meus compañeiros, as empresas auxiliares, que son moi importantes, que para nós somos todo un grupo, aunque non distinguimos, o que queremos que pase é que se manteña os postos de traballo, que se fagan as inversións que se teñan que facer, que a nosa non se lle dé ningún beneficio, pero que se está dentro da lei, que se lle dea o que lle ten que dar, refiérome ás concesións ou temas administrativos, o que peleamos por parte dos traballadores, do comité de empresa, sobre todo o sindicato tamén Comisións Obreiras, é por manter os postos de traballo e aumentálos se posible. E vostedes que creen? Que creen que va a pasar? O debate a partir de aquí é de vostedes, nas súas casas, nas súas familias, nos seus grupos de debate ou que sexa. Ata aquí este Contrastes de hoxe con Tino Fernández, Vicente Lejísima, Abelino García e Jacobo Moreira. Foi unha auténtica delicia e un placer, como sempre, estar con vostedes e coñecer os seus puntos de vista.
hoxe evidentemente, as distancias eran moi grandes e seguen sendo moi grandes. Os acontecementos están por vir, veremos que ocurre. Ata a vindeira semana. Boas noites.